Mantéñense activos dous grandes incendios forestais, o de Padrón e o de Boborás. Neste, por precaución, está declarada a situación 2 de alerta ante a posibilidade de que o lume volva a ameazar vivendas, pero o incendio vai camiño de estabilizarse. Queimou máis de 230 hectáreas. No incendio en Padrón quedou desactivada a situación 2, pero xa queimou unhas 350 hectáreas. Que tal? Moi boas tardes. Este verán imos contar en Galicia con 237 novos médicos que se van contratar para reforzar a atención sanitaria nesas vilas que gañan moita poboación nos meses estivais. Ademais, nos hospitais vanse manter operativas 9 de cada 10 camas en xullo e en agosto. Tamén haberá novidades nas probas de acceso á universidade. O Goberno galego propón facer máis revisións nas preguntas dos exames para evitar erros como os deste ano e aumentar as garantías dos alumnos. Asegurar condicións igualitarias e máis xustas aos alumnos galegos e, ademais, ofrecer máis garantías, as máximas garantías posibles durante a celebración dos exames da PAU. Un novo informe da UCO volve sacudir a política española. Os axentes apuntan que Leire Díez tiña carta branca para viaxar con fondos de Ferraz ali onde precisase, sempre coa intención presuntamente de desacreditar investigacións que afectaban o círculo do presidente Pedro Sánchez. O seu contacto en Ferraz sería Santos Cerdán. El nega. Vuelvo a decir que no hay ninguna trama ni ninguna trama. Totalmente. Y espero que la justicia lo aclare pronto. Comezan a poñer as pulseiras aos 42.000 mozos e mozas que van asistir dende o xoves ao Festival O Son do Camiño. Ademais, no recinto traballan 1.500 persoas preparando o que é o festival máis grande do norte de España. No tempo de deportes imos estar en Burela, unha comunidade de caboverdianos. Todos están ali pendentes do que faga a súa selección na Copa do Mundo de Fútbol. Tamén destacamos o brillante papel dos padexeiros galegos no Campeonato de Europa celebrado esta fin de semana en Portugal. Gañaron 6 medallas, 2 delas de ouro. Esta tarde, precaución. Hai aviso por trebóns en Ourense, no interior e con nubes e claros no resto de Galicia. Contra o serán volverán a chegarse as bretemas marítimas que xa van quedar pegadas á costa e as temperaturas máximas baixan. No concello ourensán de Boborás mantense a situación 2 porque o incendio segue cerca das casas. Van queimadas máis de 200 hectáreas e en Padrón mellorou a situación do lume que se desatou o venres pola tarde. Comezamos en Boborás. Demetrio, como evoluciona aí a situación? Favorablemente, poderíamos decir que evoluciona agora mesmo a situación aquí neste lume de Boborás que se iniciaba o martes pola tarde, que chegou a calcinar este último dato que nos ofrecían esta mesma mañá, ao redor de 230 hectáreas. Mantense, como dicía, desde hai un momento ese nivel 2, pero por precaución e moi pendentes tanto das altas temperaturas que volven repetirse esta xornada como do vento que a veces repunta con algo de forza que podría reactivar algunhas desas zonas deste lume. Como decíamos, mantense esa alerta, ese nivel 2 por precaución e a situación mellorou moito en comparación co vivido na xornada de onte. En Becoña de Arriba, en Boborás, os veciños pasaron a tarde mirando cara ao monte. As lapas chegaron a poucos metros das casas. Chegou hasta ese pino que está aí. Aí non hai máis de 10 metros de distancia e a miña casa esta chegou a 20 metros. É espantoso que non volva a vir. Fómonos para o Carballiño, que temos ali unha vivienda. Están ali os fillos, viñéronos a buscar. As lapas chegaron á contorna das vivendas e mesmo alcanzaron un alpendre, o que obrigou a decretar o nivel 2 de alerta, que se mantén activo por precaución. Indar de un pouquiño da casa dentro do piso. Da tuven que subir por aí, que as señoras viven en Carballiño. Segundo relatan os propios veciños, todo puido comezar tras a tormenta da noite do sábado. Un trueno moi fuerte, pero o rayo non o vimos que era, obviamente, pero o trueno sí.
Como ás 11, máis ou menos, xa me chegou un mensaje ao teléfono de que parece que había lume, non habían. O lume xa leva 240 hectáreas calcinadas, na mentres os esforzos centranse agora na zona norte, cara ao Gavián, onde a dificultade do terreo complica os traballos de extinción. Técnicamente no está estabilizado, técnicamente no, pero sí creemos que vamos a alcanzarlo. Ahora mismo todas las previsiones son optimistas en ese sentido. As próximas horas e o vento marcarán a evolución do incendio. Tamén o incendio de Padrón estendíase a Teo, está xa estabilizado, desactivada ademais a situación 2 de emerxencia. Nuria. Sí, así é, quedou desactivada pasadas as 10 desta mañá, pasou xa a nivel cero, que significa que non hai risco para as persoas nin tampouco para os bens forestais. Nos estamos en concreto na suba do Monte de Meda, na parroquia de Carcacía, que é unha das máis afectadas por este lume, que se iniciaba o pasado venres en Herbón. Levan ardidas xa máis de 350 hectáreas, sobre todo de monte arborado, de monte comunal. Desta hora a situación técnicamente de que o lume está estabilizado. Se a previsión, se a evolución é como se prevé, está previsto que se poida controlar nas vindeiras horas. Agora mesmo non hai lapas, as brigadas están arrefriando o perímetro para evitar que se volva a reactivar. Ás 11 da mañá, Medio Rural daba por estabilizado o incendio que arrasaba 350 hectáreas de monte en Herbón, no concello de Padrón. Pasamos, de feito, de situación 2 directamente a situación 0 e, por tanto, a poboación pode recuperar xa a normalidade. O operativo de extinción traballa sobre o terreo para evitar reactivacións e esperan telo controlado nas próximas horas. Porque eu ainda vexo fumo así, algo por aí, non sei, penso que sí. Os veciños aínda teñen a angustia do vivido o sábado cando tiveron que deixar as súas casas ou verse rodeados polo lume. Vinde pa aquí, chamou chorando, e vinde pa aquí que ardemos todos. Coa noite volvían a elas e chegaba a chuvia que axudou a calmar a situación. Seguramente poderán aparecer algunhas chemineas de fume, pero sempre dentro do perímetro e sin risco. O que ardeu foi sobre todo monte comunal e as perdas poden ser cuantiosas. Pero diz que foi un transformador. O incendio afectou tamén a parroquia de Lampai, xa no concello de Teo. Despregáronse preto de 500 de efectivos apoiados por 8 helicópteros e 7 avións. Para predicir a evolución dos grandes incendios, as brigadas van dispoñer este verán dun simulador que lles permitirá, Gloria, calcular o avance do lume. Sí, Marta, efectivamente vai ser un simulación de última xeración, de última tecnoloxía que vai axudar na extinción, sobre todo na dos grandes incendios forestais. En aproximadamente 30 minutos as brigadas van poder coñecer a evolución do lume nas seguintes 12 horas e deste xeito tomar decisións informadas e rápidas sobre o terreo e, o máis importante, anticiparse á evolución do incendio. Isto vai permitir que os servizos antilumes teñan en conta as posibles situacións e podan tomar decisións sobre o terreo e de xeito rápido, por exemplo, adiantar as zonas nas que é posible novos focos, onde van dirixirse as faíscas, onde van avanzar as lapas. O lume tamén está afectando a veciña Asturias e a Cataluña. Nesta comunidade creen que puido ser provocado por uns traballos cunha serra radial. Nas últimas horas, os bombeiros da Generalitat Catalá conseguiron estabilizar o incendio de Cerviá, na comarca ilerdense das Garrigues, que queimou 46 hectáreas de vegetación agrícola e forestal. Durante a súa propagación, o lume achegouse perigosamente a algunhas granxas, polo que foi necesario evacuar 8 veciños e outros 144 quedaron confinados. Que estem començant a veure ja és aquest canvi a una massa forestal ja més estressada i més afectada per aquestes temperatures d'aquests últims dies, que comença a respondre pitjor als incendis.
A principal hipótese da orixe do incendio é que puido ser provocado por uns traballos cunha serra radial, segundo informaron os axentes rurais de Lleida. Na fase de estabilización entrou tamén o incendio forestal que afecta ao concello asturiano de Grado, despois de queimar unhas 65 hectáreas. Unha vintena de bombeiros cunha dúcia de vehículos, 2 helicópteros e un hidroavión continúan traballando na zona para evitar que se reaviven as lapas. 11 concellos do centro do Principado permanecen alerta por risco extremo de incendio forestal. Estreamos semana con novidades no caso Leire Díez. A UCO revela que o PSOE lle pagou 6 viaxes entre marzo e agosto de 2024. Segundo a UCO, Díez informaba a Santos Cerdán dos seus avances na trama que presuntamente pretendía anular procedementos xudiciais que afectaban o goberno e o PSOE e buscar información comprometida contra xuíces e fiscais e contra a propia UCO. Sabela, máis datos. Marta, sí, seguen trascendendo parte dos documentos que atopaba a Unidade Central Operativa da Garda Civil da UCO nese rexistro que facían aquí o 27 de maio en Ferraz. O último, os investigadores acaban de entregar na Audiencia Nacional novos correos electrónicos entre o Partido Socialista e unha axencia de viaxes que demostrarían que polo menos media dúcia de desplazamentos que fixo Leire Díez no ano 2024 estaban autorizados e pagados polo Partido Socialista e ademais ratificados por Santos Cerdán, que naquel momento era o número 3 aquí en Ferraz. Esas viaxes de Díez serían presuntamente para reunirse e para interferir con funcionarios fiscais e investigadores en casos xudiciais en marcha da contorna de Pedro Sánchez. Ademais, saíron hoxe a luz tamén novos informes da Garda Civil con anotacións de pagamentos a abogados desde aquí, desde Ferraz, que non aparecerían na contabilidade oficial do Partido Socialista. Polo menos están falando de 125.000 euros que estarían enmarcados no mesmo ámbito, no de sabotar investigacións do partido e tamén do círculo do presidente Sánchez. A hipótese da UCO parte da documentación incautada pola Garda Civil na sede do PSOE en Ferraz. Os investigadores cotexaron mensaxes e facturas de axencias de viaxes e conclúen que Santos Cerdán, como secretario da organización, deu ordes verbais para que o partido autorizase os gastos para viaxes que solicitara Leire Díez. Señor Cerdán, buenos días. ¿Se reunió 35 veces con Leire Díez? Algúnas das viaxes coinciden con supostas reunións de Díez con outros investigados, como o excomisario Villarejo. Iso podría supoñer, non o dá por feito a UCO, que eran manobras para tentar sabotar investigacións que afectaban o PSOE ou o goberno central. Hoxe, Cerdán negou que existise tal trama. Ni hemos montado ninguna trama, ni he hecho nada ilegal. Y espero que la justicia lo aclare todo. Muchas La gracias. UCO dice que es el jefe de la trama. Pues vuelvo a decir que no hay ninguna trama ni Lo monta niega, ninguna por tanto. trama. Totalmente. Y espero que la justicia lo aclare pronto. Muchas gracias. A UCO tamén deduce que Cerdán recibía información puntual de Leire Díez que lle ia dando conta dos seus movementos. O informe, por certo, tamén recolle unha resposta oficial do PSOE a estas revelacións. O partido aseguralle á Garda Civil que o secretario da organización tiña plenos poderes para contratar viaxes. Din que non lle tiña que pedir permiso a ninguén. Este informe complica a semana pro goberno de Pedro Sánchez. Esta tarde, ás 6, Begoña Gómez comparece ante o xuíz Peinado nunha audiencia preliminar, paso previo á apertura de xuízo oral. O mércores e o xoves é o expresidente Zapatero quen debería declarar ante o xuíz polo rescate da aeroliña Plus Ultra e responder tamén polas xoias que apareceron na súa caixa forte. Pero Zapatero acaba de pedir aprazar a súa declaración para poder explicar a orixe desa xoiería valorada n'1.300.000 euros. Entre este auto e a taxación destas xoias pasaron 3 semanas nas que a figura de Zapatero foi perdendo apoios. Lo de Zapatero huele muy mal. Este mércores e xoves Zapatero afronta o seu examen máis complexo. Sentará na Audiencia Nacional como imputado o primeiro expresidente español. Sobre el 2 procedementos penais, un que o relaciona cunha rede internacional de branqueo de capitais tras o rescate da aeroliña Plus Ultra con 53 millóns de euros públicos. E un segundo por presunto contrabando e delito fiscal pola orixe destas xoias atopadas no seu despacho. Valor inicial 1,3 millóns de euros. Bueno, creo que es una reflexión que podremos hacer. O Goberno admite a necesidade dunha reflexión sobre os agasallos. No PP non ven saída. España está asistiendo a un fin de época.
e pídenlle a Sánchez que acepte a realidade. El búnker en el que se ha encerrado no le protegerá de que se termine por saber toda la verdad. En Galicia, Besteiro evita a defensa explícita do expresidente. Nos respetamos a presunción de inocencia. E mentres en Ferraz, el presidente Zapatero dará explicaciones de todos los aspectos ante la justicia. Nadie nos debe dar lecciones. Zapatero pediu aprazar a súa declaración no caso concreto das xoias para poder reunir documentación sobre a súa orixe. Este caso e os outros que ten abertos pasanlle factura ao goberno, segundo todas as enquisas. Primeiro foi 40DB, logo o CIS, agora a que realiza Sigma 2 para El Mundo. Con respecto á sondaxe do mes pasado, o PSOE perde deputados e queda nos 108. Gañaría as eleccións o Partido Popular, que subiría aos 140 escanos. Lograría a maioría absoluta só se suma os seus votos os de Vox. Sumar e Podemos non varían con respecto á anterior enquisa e o BNG pasa dun a 2 representantes no Parlamento Español. Imos ter 700 novos xuíces e fiscais en España. A convocatoria públicase hoxe, son profesionais que entrarán por oposición libre, o resto, 575 entran por oposición libre, o resto pola chamada cuarta quenda. A ela poden optar xuristas con máis de 10 anos de exercicio profesional. Con violencia remataron as protestas contra o cuño do G7 que comeza hoxe en Francia con grandes medidas de seguridade. O presidente dos Estados Unidos chega esta tarde e vai ser un dos protagonistas, sen dúbida, despois do acordo anunciado para poñerlle fin á guerra de Irán. Ese acordo, de momento, dispara as bolsas europeas, veremos se se executa de forma firme. O IBEX español chegou aos 19.000 puntos, ademais o barril de petróleo baixa ata os 90 euros. Galicia inicia unha das reformas das probas de acceso á universidade para corrixir erros como os que houbo este ano e hai noutros anos. Gloria. Sí, Marta, efectivamente vai ser mellorar a coordinación entre a Xunta e a Universidade para intentar evitar minimizar eses erros e, no caso de que os haxa, contar cun protocolo claro de actuación. Ademais, refórzase a figura dos mestres, dos profesores de instituto nas probas e, como novidade importante, cada exercicio vai ter unha dobre corrección. O obxectivo do Goberno galego é garantir a igualdade dos estudantes de Galicia e, sobre todo, avanzar cara a un modelo de proba única no conxunto de España. Os erros detectados evidentes nas probas este mesmo ano o que amosan é que hai limitacións no modelo actual e que pode ser mellorado. E con ese obxectivo a Xunta propón mellorar a coordinación coas universidades para colaborar na elaboración, custodia e desenvolvemento dos exames. Queren tamén que os profesores do instituto gañen peso nas probas e que se realice unha dobre revisión de cada modelo de exame, de modo que cada exercicio será coñecido previamente pola persoa redactora e pola persoa revisora. Con dobre obxectivo, como decía, asegurar condicións igualitarias e máis xustas aos alumnos galegos e, ademais, ofrecer máis garantías, as máximas garantías posibles durante a celebración dos exames da PAU. En esa liña, a Xunta di que con esta iniciativa o que buscan é avanzar cara a un modelo único de acceso á universidade para todas as comunidades autónomas. Está aberto dende hoxe o prazo para os que queren estudar algunha das 277 titulacións de FP en Galicia. Hai máis onde escoller, ademais, porque 44 son ciclos novos. Xa en oferta máis de 50.000 prazas e pódese inscribir un ata o 30 de xuño. Calendario laboral do próximo ano, o día 15 de agosto e o Día de Galicia caen en domingo, así que substitúense esas dúas datas. O día 19, San Xosé, o 17 de maio, Día das Letras Galegas, serán festivos na nosa comunidade.
Galicia pon en marcha o plan para reforzar a atención sanitaria durante o verán nas zonas que reciben máis visitantes, polo tanto que precisan máis persoal. Arranca o plan de reforzo da atención sanitaria durante o verán, no que se investirán máis de 10 millóns de euros este ano para cubrir vacacións e baixas. Sanidade anuncia a contratación de 234 médicos que acaban de rematar a formación MIR, que se acompañará doutras medidas. Imos contar cunha bolsa de preto de 1.050 profesionais sanitarios para cubrir de xeito voluntario, están anotados na bolsa, as gardas nos PAC, nos puntos de atención continuada. Tamén se dará opción, haberá profesionais que fagan uso dela, de trasladarse temporalmente a outros centros de saúde onde sexa necesario un reforzo, especialmente aqueles situados nos lugares máis turísticos. Alfonso Rueda anuncia tamén unha convocatoria de 725 prazas de formación sanitaria, é dicir, de MIR e os seus equivalentes para enfermaría ou psicoloxía, entre outras especialidades. Haberá 43 prazas máis que o ano pasado, é o máximo que permite a lei. Convocamos, ademais, nas especialidades clave o 100% das prazas que se poden convocar. Medicina de familia, 207 prazas, pediatría, 27, matronas, 20, e na nova especialidade de urxencias e emerxencias, 24 prazas. E para protexer os maiores que viven en residencias, o Sergas iniciará nos próximos días unha nova campaña de vacinación fronte á pneumonía, a menixite, a sepse ou o herpes zóster. E o conflito cos médicos e o Ministerio enquístase, anuncianse paros indefinidos a partir de setembro. Era la ocasión de alguna manera reconocer también el trabajo que estamos haciendo los médicos, pero se ha quedado muy corto. A ministra de Sanidade bótalle a culpa aos sindicatos, di que o diálogo é de xordos, que a ela non lle trasladan as reclamacións dos médicos, nin a eles lles transmiten as melloras que propón o Ministerio. Pero creo que los sindicatos no están siendo honestos con los profesionales, sinceramente. No están siendo honestos. No están trasladando las mejoras y en las últimas reuniones que hemos tenido no nos han trasladado las reivindicaciones de los profesionales. Refórzase a investigación sanitaria, o Goberno investirá 18 millóns de euros para investigar enfermidades que afectan máis ás mulleres e as que habitualmente non se lles dedican tantos recursos. Para impulsar la investigación, el diagnóstico, el tratamiento en áreas que no han recibido la atención necesaria que condiciona la vida de miles y miles de mujeres en nuestro país. Hablamos de dolor crónico, de enfermedades autoinmunes, de enfermedades tiroideas, de salud cardiovascular, también salud mental, que es creo que algo importante, por supuesto la menopausia, la salud hormonal. O BNG aquí en Galicia pide máis medios para a atención primaria, cree que son urxentes, sobre todo nas zonas turísticas. O que demandamos é que a nosa sanidade pública se reforce. E nese sentido creemos que é urxente que se reforcen nas zonas turísticas con máis medios, tanto os servizos ordinarios de atención primaria como os PACs. Pensamos ademais que é necesario que se manteñan operativos todos os servizos, tanto de camas como de probas diagnósticas. Condenan a 4 anos de cadea a Marius Borg, o fillo da princesa Mette-Marit de Noruega. O Tribunal de Oslo considerou culpable de 2 violacións e de agresión a unha exparella. Tamén ditamina que agrediu a que era a súa parella na actualidade. Noruega viu como Marius Borg pasaba dos salóns reais ao banco dos acusados. O mozo, que agora ten 29 anos, non pertence oficialmente á Casa Real, aínda que foi criado como tal, fillo da princesa Mette-Marit, pero dunha relación anterior ao seu casamento co herdeiro ao trono. Hoxe este Tribunal de Oslo condenouno a 4 anos de prisión. O veredito, de 128 páxinas, considera acreditado que violou 2 mulleres cando estaban dormidas. El mesmo gravaba eses encontros. Tamén por agredir a que era a súa parella. A Fiscalía pedía para Marius 7 anos e medio de cárcere, pero quedou absolto doutras 2 violacións. Marius non recoñeceu os feitos, pero si alegou ter adicción ao alcohol e ás drogas. Tamén chegou a dicir que sofre problemas psicolóxicos dende neno pola suposta persecución da prensa do corazón. A familia real de Noruega, de momento, non fixo valoracións. Hola. Necesito ayuda. ¿Qué tipo que ha ocurrido? Mi padre se ha caído. Estamos en Coibató. Se ha caído.
Era a primeira conversa que mantivo Jonathan Andic cos servizos de emerxencia o día en que morreu seu pai. Os abogados do fillo do fundador de Mango usaron esta chamada telefónica que acabamos de escoitar para argumentar a súa defensa. Creo que se ha caído por un barranco, por favor, envíen a alguien, envíen una ambulancia, envíen a alguien, por favor. Esta é parte da conversa que Jonathan Andic mantivo cunha operaria do 112 o 14 de decembro de 2024, minutos despois da caída que custou a vida a Isaac Andic cando paseaban pai e fillo pola montaña de Montserrat. ¿Qué? ¿Habría indicar de qué altura ha podido caer? No lo sé, no lo veo. Vale, no se preocupe. Por favor. ¿Le contesta? ¿Sabe si está consciente? No contesta. A operadora mantén unha conversa de algo máis de 2 minutos co fillo do fundador de Mango para ir recabando información de interese para os equipos de emerxencia. ¿Es accesible para los vehículos esta ruta, este camino? No, no. A transcripción da chamada xa fora divulgada nos recursos nos que a defensa de Jonathan Andic pide que se levante a orde de prisión provisional con fianza de 1 millón de euros que lle impuxo a xuíza de Martorell pola acusación de homicidio. O programa El Matí de Cataluña Radio emite agora os audios no que se interpreta como unha nova manobra dos seus abogados para contrarrestar as argumentacións do auto xudicial. Por favor, envíen a alguien rápido, por favor. Golpe contra o tráfico de drogas en Europa. As autoridades de Bélxica e de Francia desartellan unha rede que enviaba lixos agochados en vehículos cara a Italia e España tamén. María. Sí, hai 11 detidos e incautaron 60.000 euros en efectivo, ademais de vehículos, artigos de luxo, ordenadores, teléfonos móviles e numerosa documentación. Trátase, como dicías, dunha operación conxunta entre as autoridades belgas e francesas contra unha organización criminal que transportaba grandes cantidades de droga ocultas en vehículos que saían de aquí, de Bélxica, atravesaban Francia con destino España e Italia. Algúns dos líderes da rede residían aquí en Bruxelas, en malia que outros membros da organización lograron fuxir. Os investigadores apuntan a que están todos identificados. Isto demostra que España non só é a única porta de entrada da droga en Europa. Outro punto importante é este país, Bélxica, concretamente o seu porto de Amberes, a onde chega, por exemplo, o 30% da cocaína. Final feliz para uns cans que levaban anos sufrindo maltrato e abandono en Narón. Un dos problemas solucionouse, pero a veciñanza teme que o dono dos animais cumpra coas súas ameazas. Marcharon os cans, pero non acabou a rabia. Fede que apesta. Ainda quedará para rato, porque aí non limpou naide. O de expulgar non a mí non me afecta porque, bueno, veño aquí pouco, pero a xente que vive aquí ao lado, cando pasan por aí, estaba un veciño. Vivían aquí a intemperie, pechados entre bloques de cemento e cousas peores. Abandonados, a veces sin auga, todos cheios de merda. Viñan e veces nos levaban unha a pasear e os outros deixábanos dentro. E teño visto con algún perro moi estreitiño, moi de fame. E choraban, e oye. E de vez en cando eu teño visto desde arriba que lles alumbraba algunha. E cando tal, zas. Comezou a presión veciñal e empezaron as ameazas. Que os desafiou e que, bueno, que non sei que os iba a enterrar. Que xa conseguiran o que queríamos. Seguiron adiante, vídeos, denuncias das redes e tamén os organismos competentes, pero nin con esas. Optaron por outra vía, pagoullos unha veciña para salvalos e cedelos á protectora. O número de falecidos en accidentes de tráfico en Galicia aumenta. Son 8 máis este ano en Galicia. As últimas xornadas, ademais, foron especialmente tráxicas, coa morte de 3 motoristas. Un home de 58 anos, veciño do concello Pontevedrés de Barro, é a última vítima mortal das estradas galegas dunha fin de semana especialmente tráxica. A súa motocicleta e un turismo bateron na estrada PO 226 á altura do cruzamento coa Nacional 550. Horas antes, un motorista morreu en Redondela nunha saída de vía e outro máis de 42 anos faleceu o venres na autovía das Rías Baixas na localidade ourensá de Carballeda de Avia. Desde a Dirección Xeral de Tráfico inciden na importancia de subir a moto co equipamento axeitado e apelan á condución responsable. Que adecúen a velocidade ás circunstancias da vía e que salgan a disfrutar e non que por unha mala salida o resultado sea fatídico.
Non sempre os sinistros viais nos que se ven implicados en motocicletas son responsabilidade da motocicleta. Os demais usuarios tamén temos algo que dicir, sobre todo en interseccións, hai que ter cuidado a hora de incorporarse á circulación, respetando a prioridade de paso se ten a motocicleta. No que vai de ano, o número de persoas falecidas en accidentes de tráfico aumentou en Galicia. Segundo o balance provisional da TXT, morreron 39 persoas, 8 máis que no mesmo período do ano anterior. A tendencia é similar en 3 das 4 provincias. Só na Coruña descenderon os sinistros mortais. Estamos xa prácticamente no verán, os turistas están vindo arreo a nosa terra e os aeroportos galegos sábeno ben. Gañaron conexións en Santiago. Nos 20 minutos está previsto que aterrice unha desas novas conexións procedente de Irlanda, Andrea. Sí, Marta, piques están xa de chegar eses pasaxeiros procedentes de Cork, porque, como ben dicías, este aeroporto Rosalía de Castro ganou novas frecuencias directas, unha dela de Cork, que vai estar inicialmente operada por a aeroliña Aer Lingus ata o vindeiro 22 de outubro, con 2 frecuencias semanais. Van ser os luns e tamén os xoves, e os voos teñen unha duración aproximadamente de pouco máis de 2 horas. Se falamos de prezos, é unha das opcións máis asequibles, porque a ida e a volta poden saírnos por menos de 150 euros. É un ruido difícil de soportar a todas horas se se vive xusto ao pé dun aeroporto. Para atenualo, a AENA fala cos propietarios para reconducir as súas edificacións e tramitarlles axudas que permitan cambiar as ventas e minimizar o impacto do ruido. Durante as engalaxes e as aterraxes, o ruido que provocan os avións pode chegar aos 120 decibels, moi lonxe dos 55 que recomenda a OMS. Un ruido que se nota especialmente nas vivendas que están cerca das cabeceiras da pista. Retemblaban os cristales da ventana cando salían os avións, principalmente ao salir. Jesús fala en pasado porque agora el xa ten insonorizada a súa casa. A AENA cambioulle a carpintería exterior de portas e ventás. Outra unha maravilla, aínda que se sinte un pouquiño, pero... A súa casa é unha das 510 que están na pegada de ruido do aeroporto de Vigo e que entra dentro do blandillamento acústico da AENA. Unha veciña foi quen o avisou de que existían estas axudas que para case todos son insuficientes. Solo cambiaban as ventanas que están nas zonas de descanso, salón e habitacións. O resto no, cociña e baños, aí xa ou quedaban as que estaban ou cambiábalas tú e as pagabas tú, claro. Só en casos excepcionais insonorizan tamén cubertas e fachadas. En total, en Vigo, a AENA actuou en 275 edificacións, 6 delas aprobáronse hai apenas uns días. Quedan 171 que tamén entran no plan, pero que os propietarios aínda non solicitaron a axuda. A mí nunca me dixeron nada. Nin eu preguntei tampouco, nin nada, nin eu non sabía tampouco que había esas axudas. Se teñen que circular entre Santiago e a Estrada. Estes días atoparán varios cortes de tráfico en vías secundarias. Son á altura do concello de Teo e os cortes fan falta para construir o enlace coa autovía. Unha vez estea finalizada o traxecto entre a capital, Santiago, e a Estrada, farase en pouco máis de 10 minutos. O vento é o combustible de Galicia, dio a Asociación Eólica que aspira a duplicar a capacidade actual nos próximos anos para asegurar a nosa autonomía enerxética. Álvaro naceu aos pés do Parque Ruñas no concello de Mazaricos. Hoxe dirixe unha das instalacións eólicas máis modernas de Galicia con capacidade para abastecer unha poboación do tamaño de Lalín. A idea foi integrar desde o inicio todo o que se poidese para, de alguna forma, minimizar ese impacto dentro da paisaxe. Muiños máis potentes, mellora das comunicacións e retorno social cara ás comunidades máis próximas é o modelo que se está desenvolvendo en Galicia. O vento xera na nosa comunidade enerxía con capacidade para abastecer 2,5 millóns de fogares e aspira a duplicar esta cifra tras das sentenzas judiciais que manteñen paralizados 100 de parques. Esperamos que se poda desbloquear. A instalación vai a ser máis lenta, pero realmente a curto prazo, é dicir, é a necesidade que ten Galicia, sobre todo en estos momentos, non? Que estamos a falar de IPCs altos, de precios de enerxía altos. O obxectivo é abaratar a factura
teremos un precio de electricidade igual a do internet. O sea, que ao final pois teñamos un precio xa regulado, pagamos unha cifra e non estemos pendentes do recibo da luz. E ter autonomía enerxética, 32 proxectos industriais e 14.000 empregos están en xogo. O Reino Unido vai prohibir o uso das redes sociais aos menores de 16 anos. Anunciou no primeiro ministro británico que segue o camiño que xa tomou Australia en 2025. María. A prohibición entrará en vigor previsiblemente na primavera de 2027 e afectará a todas as redes sociais a excepción de WhatsApp e Signal, que sí seguirán sendo accesibles para os menores de 16 anos. Keir Starmer defende unha prohibición total que asegura será incluso máis restrictiva que a aprobada en Australia o ano pasado, aínda que polo momento non se coñecen todos os detalles. O obxectivo da lei é crear unha xeración de nenos máis sans e seguros. Starmer considera que as redes sociais son perxudiciais para os menores porque fomentan a adicción, fannos máis infelices e afectan ao seu benestar emocional. Ademais, asegura que seguen sendo espazos nos que se facilita o acoso e os abusos. En Italia a polémica está servida tras a prohibición de poder levar parasol a unha das praias máis populares de Sardeña. A norma entra en vigor esta fin de semana, ata outubro. Un incendio hai un ano provocado na praia que arrasou varias hectáreas está detrás desa decisión. Limítase o acceso ao areal con parasol. Si o poderán levar os maiores de 65 anos. E é que a prohibición, como lles digo, non afecta a todo o mundo. Tamén os menores de 10 anos poden facer uso dese parasol. Con todo, a norma non gustou moito. Suscitou un acendido debate. Coa néboa que había esta mañá en Sanxenxo, Silgar estaba a baleira e os parasoles pechados a cal e canto, unha estampa difícil de atopar ás portas do verán. Ahora da gusto verla, pero cuando está lleno de sombrillas, lógicamente cambia mucho el paisaje. Esta é a imaxe máis habitual, o areal cheo de parasoles, que para moitos son unha necesidade. Porque me quemo entero. Yo de tener sombrilla, siempre sombra. Eu creo que unha sombrilla ben plantada non lle fai mal a nadie. Algún risco sí que ten. Sí, es cierto que con vientos se suelen ver alguna que sale volando por aí. E sen vento tamén poden ter perigo. A parte metálica exposta a horas de sol pode actuar como unha lupa que pode prender en contacto con papel ou bolsas plásticas. Así sucedeu hai un ano nunha praia de Sardeña. Provocou un incendio e houbo que evacuar unha parte do areal. E por iso que este ano decidiron prohibir os parasoles nun dos areais máis populares de Italia. Unha decisión que non gustou moito. Me parece absurdo que esa sea a excusa. Pero ten que ser moitos factores xuntos para prender unha sombrilla. Y creo que es más importante protegerte del sol que pueda arder una sombrilla. A polémica está servida. Yo creo que la playa tiene que ser lo que es al natural. El que baja a tomar el sol, baja a tomar el sol. Y el que ponerse a la sombra, que no baja a la playa. E este lunes chegaron os socorristas a algúns areais dos concellos da Coruña e de Vigo. As imaxes tomámolas na praia de Riazor. Despois de semanas de acondicionamento, vimos xa os vixilantes que van velar pola seguridade dos bañistas. Iso si, esta mañá con poucos usuarios, tiñan pouco traballo porque o ceo está cuberto e ademais as temperaturas non teñen nada que ver coas desta fin de semana. Hoxe non superan os 21 graus. Nas praias grandes vai empezar do 15 de xuño ao 15 de setembro. E despois as praias pequenas de 1 de xullo ao 31 de agosto, que é cando a Xunta de Galicia activa o plan Sapraga, non? O plan en que están todas as praias de Galicia, ou casi todas, é xusto esos 2 meses. Tamén se intensifica a vixilancia na Catedral. O Goberno galego destina case 1,5 millón de euros en mellorar precisamente esa seguridade polo previsible incremento de visitantes camiño xa do Ano Santo. Tamén se reforzará a atención na oficina de peregrinos. E para mellorar a protección das mulleres que fan o camiño, nace a campaña Non camiñas soa. Haberá 1.700 puntos de información nun momento no que as mulleres son maioría, sí, maioría xa entre os peregrinos que fan o camiño. Puntos en donde
recoller información, informarse e, a súa vez, sentirse acompañadas ao longo de todo o camiño e, sobre todo, eu quero dar o agradecemento e as gracias aos corpos e forzas de seguridade do Estado porque, son os que, ademais, están día a día, Policía e Guardia Civil, percorrendo o camiño e, polo tanto, acompañando durante todo o traxecto ás peregrinas. O festival máis importante do verán galego xa ten case todo listo para abrir as súas portas este mesmo xoves 18 de xuño. Van ser 3 días de música, de moitísimo ambiente. Cada día encherán o Monte do Gozo con máis de 42.000 persoas. Máis de 1.500 traballadores levan semanas obrando na transformación do Monte do Gozo no recinto do maior festival de Galicia. Aquí montando esta pequeña ciudad que montamos cada año, que es o Son do Camiño. Hemos vendido entradas en más de 20 países, artistas como Katy Perry, Dani Martín, Linkin Park y muchos otros. Como te decía, uno de los festivales más importantes de España, incluso ya de Europa. A cidade, case chea desde comezos deste mes, prepárase para cambiar o seu aspecto con outro perfil de turista. Durante todo o mes son todos estranxeiros. Se ven, ahora que se acerca o Son do Camiño, hai unha estancia máis larga, máis longo, que é de xoves a domingo, e son españois. Daremos cifras despois del festival, hoy en día ya supera los 25 millones de euros. Serán desde o xoves 3 días de música, máis de 120.000 espectadores en total que este ano teñen o bo tempo garantido. Pois dende hoxe mesmo xa se poden retirar esas pulseiras que se necesitan para acceder ao festival. Mercedes. Si desde as 12 deste mediodía ata as 8 da tarde, aquí na cuarta planta do Corte Inglés de Vigo, podemos retirar a nosa pulseira para asistir ao Festival do Son do Camiño. O proceso é o seguinte: mostramos o noso código QR e entregannos a pulseira coa que poderemos acceder a partir do vindeiro xoves sen ringleiras no recinto do Monte do Gozo para asistir ao Festival o Son do Camiño. Este proceso pode realizarse hoxe aquí no Corte Inglés de Vigo, mañá no da Coruña e no de Santiago e o mércores tan só no Corte Inglés da capital galega. Estamos tamén na conta atrás doutra das grandes festas de Galicia, o Ardelucus. A 4 días do inicio desa festa que rememora o pasado romano castrexo da cidade das murallas, todos os implicados nesta celebración de recreación histórica traballan contra reloxo para que os campamentos estean listos. Abren este xoves. É a 25ª edición do Ardelucus, ten máis de 300 actividades programadas e están convidados todas as idades e todos os gustos. Temos unha noticia de última hora. O futbolista Rafa Mir foi condenado a 8 anos e medio de prisión por un delito de agresión sexual con acceso carnal e outro de lesións. A agresión produciuse o 1 de setembro de 2024, cando Mir era xogador do Valencia. Coñeceu unha moza de 21 anos nunha discoteca e foi á súa casa cunha amiga dela e 2 amigos del. Alí, o futbolista introduciulle os dedos na vaxina sen o consentimento da vítima. Falamos do tempo, comezan as primeiras chuvieiras na comarca de Viana. Hai que recordar que a montaña de Ourense está en aviso nas próximas horas porque esas chuvieiras poden ser fortes e ademais vir con tormenta, tamén outras zonas pero con menor intensidade. É certo que as brétemas foron perdendo protagonismo ao longo da mañá na costa, pero aínda así, nalgún área do litoral norte aínda se manteñen, aínda que irán a menos a medida que vai avanzando a tardiña. E se falamos das temperaturas, a verdade é que se agradece moito máis suave, sobre todo no litoral. Fíxense, na Coruña desta hora 20 graus, en Pontevedra e en Vigo, a pesar de que podemos chegar aos 25, aínda se manteñen en valores próximos aos 20 graus. É certo que no interior aínda poden moverse alrededor dos 30, como sempre, despois dos deportes, contámolo todo. Deportes que llesimos contar non dende San Marcos en Santiago, senón dende Burela. Queremos coñecer como se viven as horas previas a ese partido do Mundial entre España e Cabo Verde. A caboverdiana é unha comunidade moi numerosa e moi asentada dende hai moitos anos en Burela. Así que hoxe as dúas afeccións celebran ese enfrontamento na Praza da Mariña. Carlos. Que tal, Marta? Pois sí, quedan algo menos de 3 horas para que comece o partido e cando chegue ese momento a 6 da tarde esta Praza da Mariña vai se encher de xente, e xente con dúas camisetas, a vermella de España
e azul de Cabo Verde. Como dicías, o 10% da poboación de Burela caboverdiana, así que hoxe, como vedes, vai ser un día de festa, e de fútbol, e de deportes, os de Telexornal Mediodía, dende esta cidade da Vila da Mariña. Porque a galega está con todos eses cidadáns que hoxe van vibrar. Despedímonos cunha das escolas cos alumnos máis coidados de Xangai. Son alumnos, iso sí, de 4 patas, considerados membros da familia, o que fai crecer este tipo de negocios. É un colexio con clases de música, educación física, comedor e ata sesión de masaxe. Moi boa tarde.